O Concello do Carballiño presentou esta mañá o proxecto dun complexo deportivo na Uceira. Con esta iniciativa preténdese crear un espazo que cumpra coas demandas históricas no eido deportivo desta vila e adaptarse á realidade de ter un equipo en Primeira Federación. Como ben sabedes, pois é un estadio moi vello, do principios casi de mediados do século pasado, e a realidade é que, para adaptalo ás circunstancias actuais, aparte de facer unha grada, pois necesita moitas melloras de outro tipo que aconsellan facer un novo estadio. Ese estadio, na zona da Uceira, tendo en conta que temos ali o Colexio da Uceira, tendo en conta que temos un pabellón de deportes que con unha pequena inversión de 400.000 euros, non era así? Sí, 380.000. 380.000 euros podemos convertilo nun pabellón de referencia que vai estar nese ámbito de actuación e de espazo de práctica deportiva. Entendemos que é unha aposta pola que temos que ir sí ou sí. O estadio, bueno, pois ubicaríase en dúas parcelas, unha que xa é de dotación municipal, na que é unha modificación simple de pasar unha parte que é verde para dotacional e outra que é dotacional para verde. E outra parcela pois é da Diputación Provincial. Precisamente este proxecto había que encargalo e telo para poder negociar xa e pôr en marcha o proceso de cesión deses terrenos por parte da Diputación ao Concello do Carballiño, e con eso pois xuntamos unha superficie aproximada de 17.000 metros cuadrados, e a ocupación do estadio pois será de casi 14.000, 13.900. O estadio tería capacidade para 6.000 persoas e construiríase por fases, segundo a dispoñibilidade económica, comezando así por unha grada con aforo para 2.000 persoas. Manteríase o campo actual cun novo estadio e un campo de fútbol 8. Que a inversión económica ten que ser conxunta. Hai que implicar a Diputación, hai que implicar a Xunta de Galicia, hai que implicar o Ministerio de Deportes tamén para que se mollen, e creo que, bueno, entre todos conseguiríamos ese gran complexo deportivo. Manteríase o estadio actual onde se entrena, a maiores levaría un campo de 8, que lle chamades os que entendedes de fútbol, que, bueno, é un campo máis pequeno, e levaría este estadio. Diferentes estancias baixo e sobre os graderíos, pois debaixo dos graderíos irían uns vestuarios para os dous equipos, separando o corpo técnico e os xogadores, irían vestiarios para o equipo arbitral, un para homes e outro para mulleres, que é o problema que temos hoxe nos Piñedo, e cada vez, por sorte, igual que no resto dos campos e das actividades, a muller incorpórase e acapara máis presencia, pois hoxe no fútbol xa se ve con máis frecuencia que antes o que son mulleres dedicadas á arbitraxe. Tamén levaría a enfermería e a sala antidoping, que é obrigatoria. Levaría unha zona para que os xogadores do equipo, salas de reunións, bueno, para as charlas cos técnicos, e cabinas para radio, prensa escrita e televisións, sala de prensa. Levaría tamén un bar, levaría tamén un palco de autoridades cos servicios asociados, as oficinas do club deportivo, taquillas, a tenda do club deportivo, o almacén para utillaxe, para